Comeza a portería. Moi boas tardes, aquí estamos unha semana máis para falar do fútbol, do noso fútbol nacional, como sempre sabedes aquí na televisión do Carballiño. E peso, teño aquí, como sempre, aos meus amigos, colegas, que me sempre me botan aquí unha mão para falar deste fútbol noso. Empezamos pola nosa direita, que aquí está Leo. Moi boas tardes. Buenas tardes, preparando ya la remontada de mañana. Xa estás ca remontada, pensando na remontada, non? Totalmente seguro. Non creo que Caíña este de acordo nese tema, non? Caíña, boas tardes. Hola, boas tardes. Tú que dis? Eu estou pensando no momento no partido de hoxe. No partido de hoxe. Contra o Getafe. Contra o Getafe. A ver o que sale. A ver o que sale. E aquí a miña direita tamén tengo aquí a Iago. Iago, o Depor esta semana... En extremis, pero ganamos. No Ganamos. minuto 94, 95 Sí. foi, non? No 83 perdíamos. Soriano. 2-1. O Baibil Songo e Soriano que vironnos alas. Que tonos as castañas do lume Soriano, non? E a miña esquerda hoxe teño que falar, hoxe é o equipo de moda en España, e hai que aplaudilo, Leo, hai que aplaudilo porque... Roberto, boas tardes. Hola, boas. Estou máis contento que se me hubiera tocado a Primitiva. Claro, clasificástevos, o outro día 2-1, onte 1-2 en Girona, estás... O Celta que se sale. Bueno, a ver, pouco hai que falar. Cando se están indo ben as cousas, como se están dando tanto na Liga como na Europa League, pois pouco hai que... Déixame presentar, se non me deixas presentar aquí ao meu amigo Julio Guerra, xa non te deixa querer deixar presentar, Bueno, a ver, ten unha felicidade no corpo. Buenas tardes a todos os oyentes e oyentes. Ten felicidade, o Celta gana. Eu estou contento por partida doble porque gana o Celta. O Barça é líder, non, Leo? Sí. Corrígeme porque a veces fallame, está líder, non? Por ahora sí. Estamos, en que gana o Madrid, sigue líder, non? Seguimos líderes. Ah, bueno, entonces... Non, todo sin problema, non? Sin Y vivimos problema, en todas las competiciones. Sí. Bueno, Eu creo na... Queren a remontada. Sí. Tamén queren a remontada. Bueno, eso falaremos despois xa. Bueno, como falamos antes, o Celta hai que quitar o sombreiro a Giralde porque está facendo unha campaña impresionante. Eso hai que agora... Quintos, non? Roberto, quintos. No. Sextos a 3 puntos. Sextos a 3 puntos do Betis. Do Betis. Do Betis. Pero, Puntos... ainda así, estades... No, ya o que falamos noutros programas. Onte hubo na alineación 7 cambios. 7. Ojito, Comparación co partido da semana pasada, o Da xoves da Europa League. 7 cambios. A ver, Unha eu creo que fixo algo moi bo, que foi darlle descanso a Marcos Alonso e a Starfel, que é o eixe central da defensa que o necesitaban frente aos partidos que veñen agora contra o Madrid e o Olympique. E o que falamos, levamos falado sempre do Celta. Pero o máis importante Celta. da defensa é o rapaz, o Javi... Rodríguez. Joel Rodríguez. Javi Rodríguez. Hai un Joel que é Joel Lago, Sí, hai un Javi Rodríguez. e Carlos Rodríguez. O Javi Rodríguez creo que leva todo. Carlos Domínguez. Bueno, a ver, Carlos Domínguez. Correcto. A ver, pero o éxito é Pois se mete grupal, la é harina aquí no grupal. cuadradiño, punto. Sí, bueno, pero... Tanta sorte que meteron en propia meta. Vale, pero estamos vendo que ahora o Celta é un equipo que aunque vaya perdendo, que aunque teña o marcador en contra, sabe remontar o partido, sabe xogar, non se desdibuja, non perde o norte. Eu creo, por eso non vou falar máis do Celta, porque hai un pouco máis que decir, que estaba facendo impresionantemente, pero eu quero lanzar un guante, así como lle gusta a Leo lanzar un Leo, guante. eso vai para ti, Leo. No, vai para todos. Pos oyentes tamén. Unha persona como Claudio Giraldes, que creo que é un tremendo entrenador polo que está facendo, se estuvera un Madrid, a colación co que lle pasou a Xabi Alonso e tal, ou nun equipo como Barcelona, tería esa... faría o mismo. Eso non se sabe. Non creo. Non o deixarían, penso eu. Eso é moi difícil. Porque Entonces, para solo contestar eso, entonces ten que vir alguén contrastado para ser o entrenador deses equipos. Unha persona como Klopp, unha persona xa con un recorrido... Esa pregunta contesto cheo. O caso de Claudio Giraldes e Pep Guardiola. No, pero tú Pep ves... Guardiola valeu. Guerra. No, perdón, Pep Guardiola... Pero era da casa. E Claudio Giraldes tamén.
Xa, pero eu falo de que Sí, de que por que non o ves no Madrid ou no Barcelona. escoítase por aí que ten ofertas xa de tamén como xogadores como Pero, para non irse, hombre. Roberto, tú sabes que no Celta estuvo un entrenador top mundial, que foi Rafa Benítez. Sí, Bueno, bueno, Pero teña que resetearse como saliu do Celta Rafa Benítez? E era un entrenador top. A ver, eu creo que foi un dos erros máis grandes traer a Rafa Benítez, porque Sí, pero cando eses cando son xogadores que, son eh, entrenadores que fan a base de talonario equipos, Pero e non se sei fai que a base. decides vos, o que pensades E vos. dixo, Deixa perdón. falar aos outros, porque No, no. senón abarcas tu programa todo. No, solamente e dixo unha frase lapidaria que está en contra del hoxe en día de Benítez. Dixo que el coa canteira que non contaba. Que vos parece a vos? Porque senón Roberto Con abarca respecto ao que o está programa todo. dicindo Roberto, quero comenzar co que falamos estas semanas atrás, que o Celta ten 2 equipos e ten a todo o mundo enchufado. Sí. Entonces, sabe quen salga vai non facer ben. Con respecto ao que está dicindo de Claudio Giraldez, eu penso que funciona no Celta porque xa ven de abaixo, as categorías inferiores. Entonces conoce xogadores, conoce Sí, conoce a base. conoce o que é o club, entonces aí sí que funciona. Se o mandas para un Madrid ou un Barcelona, a exigencia é distinta. É moi distinta. Entonces non terán a paciencia. O Celta xa vistes como empezou este Pero ano. é a Empezou exigencia moi mal. ou moi é mal. o ego do No, xogador? pero xa biches, que este ano o Celta empezou fatal. E no Madrid e no Barça, iso non vale. Na terceira jornada, se tú levas 3 derrotas, estás na calle. No, eso Está na calle. dolle razón a Caíña, un entrenador que non que nos equipos grandes ten moita presión. E tes as figuras mundiales que son que che meten, se non ganas, o Celta tuveron moita Paciencia. claro. Porque o Celta era un equipo que atrás, os primeiros partidos aquelo era, a Sí, defensa sí. era, Como el verde. tragaba por todas as esquinas. Si no olvides, Peña, que el Celta tampouco tiene grandes figuras, ni grandes egos. No, tengo Su gran estrella es Aspas y tiene 37 años. Onte creo que montou un juvenil. Entonces, un equipo de ese nivel es fácil rotar. Antanón. Ahora, tú rota a jugadores como Vinicius, Claro. como Mbappé, como Bellingham. Sí, bueno, pero eu creo que Non é o mismo, ese tema Giralde está o levando moi ben. Porque eu creo que falou con antes, digo eu, a miña impresión, de que falou con ele dicir Aspas, vas ser importante no Celta, pero vas ter uns minutos moi coa edad que Sí, tes. sabe o Porque papel que ten. esta No, semana- pero Aí está dentro do que entra do traballo dun entrenador, manexar os egos. Pero eso todo fan os resultados. Os resultados son positivos, todo leva Todo axuda. Todo leva o millón. No, aparte, eu creo que Aspas tampouco está para xogar 90 minutos. No, No, pero a mí A ver, non quero falar mal del, pero porque... Pero Pero penso que el sabe, e sabe utilizar moi ben, sabe cando ten que entrar, entra enchufado e así vai que O outro partido- día, ou a semana pasada anterior, ganou el solo partido, como que marcou o penalti e marcou o gol. Esta semana non xugou, que o reserva seguramente Giralde vai non reserva po Madrid. próximo partido, o viernes. Sí, o viernes seguramente que xoen Borja e Iago. Sí, por eso digo. Son os dos que descansaron onte. Claro, porque onte descansaron, por eso seguramente van xogar os dous. A ver, eu creo que vai sacar o equipo top, sí, como día, porque ten un día máis de descanso que sería o xoves de xogar contra o León. Non, pero Que Eu, Roberto, creo que repiten 4 xogadores con respecto a onte, xa verás. O porteiro, rato sí que xoga Javi todo. Rodríguez, o que hizo Julio, os dous do medio, Miguel Román e Ilais, e arriba... Eu penso que Ilais o mellor non xoga, No, E iso é outra cosa que di, o porteiro, o sea, a contratación do porteiro, Sí, foi un acerto. increíble. Increíble. Onte fixo uns parados en Porque Girona. o partido, De Italia. De Italia. Estuvo toda a súa... estuvo no Inter, estaba ahora no Venecia, quedou como axente libre e veu gratis. E tamén me parece moi importante o oficio, o saber estar, a corpulencia e o manexo do balón que ten Vecino. Sí, pero eu que O dicía, xogador uruguayo, Eu moi bo penso- xogador. Quería te corregir, eu penso que vai xogar Vecino en vez de Tú eres? Moriba. Sí, porque é un tipo xa con a, sabes? No, Como di el xa con unha estrutura, é un Madrid... Confía moito en Ilais, no, o Ilais cando A mí o marchara... deixo Román. No, o Ilais, acordadevos dese xogador cando marchaba do Barcelona, que era unha promesa, un Sí, xogadorazo. sí, sí, Fora para... Valencia, creo, non? No, fora para Alemania. Alemán. E ali non triunfou, despois xa veu para Valencia tampouco, e cando chegou a Celta... No, Getafe. Pero E agora... eu non sei, pero creo recordar que tamén tiña, o sea, non estaba como men amueblada a cabeza ou andaba con problemas. No, home, o sea, creo que Pero era eso pasa nos a miña, tío, a veces era- a cabeza tampouco a termo. Home, non, a ver, a pasa nada. miña cabeza non para. No, eso pero é así, non? pode ser os focos que están iluminando así moi cerca e por eso lle dá, non? Pero bueno, eso eu creo que hai que felicitar ao Celta porque eso é
a temporada que está facendo increíble, pode ser que sería un boom que se metera na Champions, creo eu, non? Bueno, aí é moi No, complicado. aí se mete na Champions. Está aguantando España hai moito. 5 plazas. Por eso. Ah, vale, Claro. perdona, pensé Cinco. que... Ah, sí, Y sí, está la tres puntos. posibilidad de acceso directo para Europa League. Claro. No, e aparte... Sí, son e aparte... No, porque este ano sí que eu que vi No, hai que unha aparte plaza máis. dependen do Celta, a Liga Española depende do Celta de que estén esos postos para cadar unha posición máis, o sea, creo que Vou non facer sei unha onde pregunta, foi. non sei se, por exemplo, ganara a Champions o Madrid ou o Barcelona, bueno, o Atlético de Madrid, si ainda a maiores hai outra Vai plaza. outros 6. Non sei. Miña dúda é esa. Eso cambia a reglamentación, non sei como vai. Yo sé que el campeón de la Europa League va directamente a la Champions, eso O seguro. da Europa League, eso sí, se gana a Europa League vai directo a Champions. Pois eso así é seguro, sería eso é outro, seguro. sería outro máis. Pero este ano creo que hai unha plaza máis por resultados da Europa. Sí, sí, asume todo. Pero Ahora- aún no la tenemos, ¿eh? ¿Eh? Aún no la tenemos esa plaza. De momento non, No, está de asegurado. momento non, pero está cerca. Ahora, eu como aficionado, non, eu prefiro que quede e clasifique a cadar a tempada para Europa League outra vez, que o millor pode ser máis accesible chegar hasta tal, que ir a Champions. Pero vamos a ver, si el coste es el mismo y ganas más dinero. Correcto. Por Sí, cierto, pero... Roberto, ¿qué más te da bueno, jugar con el Roberto, Lille en Europa League y con el PSG en Champions? Es absurdo Roberto, lo que dices. Roberto, recordo que a última temporada en Champions baixaste a segunda división. Sí, pero mira, Pero pero hai bueno, outra cosa. O próximo equipo que vamos a xogar contra, o sea, o Lyon, o Olympique de Lyon, o xogador máis barato que teñen, 30 millóns, está valorado en 30 millóns. Entonces, oye, se va a xogar na Champions, hombre, depende tamén, porque ahora é por sorteo, que enche toque ou tal, ou, El pero... Eso coste de pasa. la Europa League y de la Champions es el mismo por un equipo. Cando xogan os equipos, non sei por qué, pero pasa no mal. Cando xogan a Champions, os equipos mesmo están no Porque Bilbao, niveles ben outros, Biches co Sí, tal, sí, sí. o Villarreal, bueno, Villarreal está arriba, pero tamén en Sí, Europa, sí, na en Champions non fixo digo- nada. É verdade. Non digo tal, pasa no mal, E iso que dicía Kai, cando xugaste esto, Bueno, Pois xa, sí, pois xa, a ver, o pois xa. millor equipo, a ver, un dos millores equipos Pero da tiña historia bo- do Celta descendeu. O sea, por estar na- Estaba Pero o Garpi, fútbol estaba... vai cambiando. Ahora, como exemplo, este equipo ten o que falamos, ten moitas rotacións. No, o que falaba, Tampouco nota. tes dúas plantillas, entonces Claro. podes adaptar un pouco, tú vais ás posibilidades que tes. Tamén me imagino que o mellor se non se ven capacitados para, o mellor tamén dille din, baixade un pouco o pistón porque non A ver, damos... pero estamos falando do plantilla Celta que para ten Estamos falando do Celta que ten dúas plantillas e logo o Barcelona e o Madrid non teñen dúas plantillas ou non teñen Teñen dúas plantillas, claro que sí, pero eso si falaremos despois a Roberto, agora van falar do Depor, que se non baste mezclarme todo No, home, eu podía estar falando, eu podía estar falando só do programa. No, eso xa sabemos, non fai falta que non lo recordes. Bueno, eu creo que vai tocar un pouco o Depor, porque o Depor tamén ganou no minuto 96, eu creo que un mal partido, porque xogaron contra 10, Pero moitos son 3 minutos. puntos. Sí, vale, Que estou de falamos outro día, acuerdo. acordas? Claro, está que son- segundo. Sigue sumando 3, No, 3 en 3. É cuarto, pero estamos tres empatados a Depende 49. deles, Castellón, Eso é importante. Almería de Cristiano Ronaldo, que vos parece eso tamén? Esta semana o Racing foi ganar a Castellón. Sí, sí. Gran equipo, Racing é un equipo moi sólido. Cuidado, Que fai moito gol, é increíble a Pero capacidade Racing goleadora que Racing ten. Racing Sí. Racing Intentando ascenso, eu penso que está no Valle ser o... Sí. Eu penso que o ascenso claro para min é o Racing de Santander. Que me alegro por unha parte, por parte da miña familia, pero que bueno, teño así un pedazo que da vos lala de parece o Santander. Subiste alguén se viu o Sí, Depor. Eu eu vin, volvo a remitirme o que dixen outro día. O Deportivo non está xogando un fútbol moi vistoso, pero está ganando. Claro. Entón, que conta? Sí, o Hai outro que sumar día- de 3 en 3. Resultados. Resultadista. Debutou, é que non me acordo o nome do chaval que xogou, que era do Fabril, do B, que xogou co Depor outro día. Gustoume moito ese rapaz, que está botando, polo menos parece que quere tirar algo de abaixo este adestrador. Non sei se é por... A ver, copiaran un pouco tamén do Celta, eu que sei, non sei. No, bueno, o Deportivo, non sei que ano foi, que ganou a Liga de... No, a Copa de Juveniles, non? Sí, que fai, pero bueno, Claro, non, era a época de Mella, non? Sí, Era pero de Nemai, o único que está que podemos Vai sacar é compostar. Jeremai e Mella porque o resto Noel está no Tenerife, Xa. outro, sabes, non se Estaba aproveitan Manuel Palo, o xogador Manuel Palo de entrenador, entrenador. sí, ahora é o do Fabril. A ver, hoxe estamos aquí puros homes, pero vamos a recordar as nosas amigas tertulianas que veñen a veces aquí. Vou recordar as palabras que di Lorena, que é de fanática do Depor. Hai que ganar e non xogar ben. Ou que prefere? Xogar ben ou ganar? En esa liga, na segunda división, hai que ganar. E marcou no 90 e no 95 e ganaron, e iso é acadar os 3 puntos e vía. Despois eso xa... falas Que son xa 3 se puntos verá. moi importantes, Roberto, se falas que- con aficionados do Barcelona, e os aficionados do Barcelona sempre din que queren xugar ben.
hai outros aficionados, outras Home, aficións a ver. que din que queren ganar. Bueno, eu quero xogar ben, pero valeronme igual os 3 puntos, Claro. xogando mal. Pero son no, equipos tipo- distintos. O Barcelona ten xogadores para xogar. Es outra filosofía, outro ADN. A ver, sí que é verdade que notouse, a ver, en sí, a Jeremai dependencia tampouco que se notara unha gran... Eu penso que o equipo xogou, intentou xogar a outra cousa. Bueno, Non era só balóns para colgar para Jeremai, que O segundo Jeremai... gol do Oye, do non Real, estaba. Bicho, Sí, o porteiro, madre nos, mía. o porteiro nos últimos, no segundo e no terceiro, tamén no terceiro, por onde lle marcaron o gol, o porteiriño tamén da Real, Jesús María. Pero ese, oiche, se ha leído do central, balón ao medio nunca. A sacar o balón, madre mía. Que Sí, foi Miguel Oureiro, que foi? Ah, tú dis no segundo da Real, sí. Ah, Eso foi unha... El fala da Real. Vale. O mismo que fixo o Madrid no último partido que perdeu. Sí, eu Foi a penso que mesma quixo salida. despexar... Foi prácticamente a O mesma Madrid salida. foi de Ceballos, que perdeu ali no medio campo. Sí, é que eses balóns que se van ao medio, que se ceden ao medio, son Sí, mortales, eso son é de- mortales. No, é o que- eso é o que- prende chutos de abaixo. Correcto. É o que di Adrián, o primeiro balón despexado, a banda. Nunca no medio, Home, nunca, podemos porque ao preguntar final aquí a un entrenador acabas cagando. como hai que xogar esos balóns. Eu Cando estuve, sacas a de verdad, banda. a ver, estuve enfocado no Barcelona, no 4 do Barcelona. Esa pregunta, ahora estaba pensando no Barcelona. Pero un balón ao medio, pois, é moi peligroso. Dalo, sobre todo se o xogador está de espaldas. E por detrás está o xogador frente, a ventaxa ten o que ven detrás, que tú O estás de atacante. espaldas. Exactamente. Entonces, esos balón son moi complicados. A culpabilidade é quen lle dá o pase, porque está vendo o xogador que lle vai dar o pase e o que está detrás. Entonces non debes dar ese pase porque ten ventaxa o que ven. Entón, é unha mala opción, pero bueno, fana porque son opcións do partido, Sí, vese con confianza. E o Que sei como a cesión que fixo Eric García cando lle fixo ao porteiro do Barcelona, un balón que lle cedeu ao porteiro. No Wanda. Sí, que nunca, que o sepa, nunca se pode ceder un balón Hacia a portería. hacia a portería. Nunca. Eso... Pero eso fano porque teñen confianza, supoño, Sí, nese pero- momento, teñen un estilo de xogo, confianza. confianza, é confianza. Claro, Sí, pero bueno. Eric García leva mellorado como día e a noite. Está pa selección, Porque cando No, a verdad empezou, que o cederon, Eu sempre decía, este non é critiquei, xogador pero- do Barcelona, pero... No, eu sempre pensei, nunca me... Estáme sorprendendo, estáme calando a boca, Aquí hai verdad? alguén, aquí sentados, que cando fichou Eric García polo Barcelona, moitas críticas lle diron. E agora cambio de opinión. Non miro a nadie, No, non miro a nadie, no, pero cambio de non opinión. miro a nadie, pero Me pero parece cando un ficharon, jugador para a Liga Española moi interesante. pero cando veu No, rápido, va bien al corte, saca bien la pelota. Contra equipos grandes es un central regular. No tiene físico para defender a jugadores fuertes. Y en Champions lo notamos. bueno, sí, pero La Liga tú- Española es un gran jugador. Yo Ahora, podría decir... cuando vengan los delanteros fuertes, cuando venga Haaland, cuando venga Vinicius, cuando venga Mbappé, no lo defiendo tan bien. Pero le va millorado, Espera, pero le va millorado. Espera. Oye, yo pondría Cubersi también a esa altura. Eso está Parece exactamente. un central sobrevalorado. Exactamente. Pero estoy de moi acuerdo, sobrevalorado. Estoy de acuerdo. Sí, eu creo que falan moito de Cubarsí tamén, pero eu creo que a Cubarsí, a falta de Íñigo Martínez, Estoy de acuerdo. que creo que non Fai moito frío, fai fai moito moito frío, sí, moiño. porque tamén despois xa falaban tamén do central, que podemos quitar agora no tema tamén do central que ten o Madrid, que eu tamén creo que está Asencio. como se chama, este rapaz que agora está lesionado. Puse, sí, sobrevaloradísimo. Eu creo que tamén está algo sobrevalorado. Que veu de Inglaterra, xa o puñen aquí, e vos... Sí, Sí, bueno, bueno. los Peña son jugadores jóvenes, hay que dejarlos madurar. hay No, dejarlos sí, que estamos de progresar. acuerdo, Pero creo que Eric García es un muy buen jugador, pero no es una mega estrella. no, que No es nadie, un central top. no, pero nadie está dicindo que sea unha mega estrella, estamos dicindo que Eric García Cumple. Bien. con este adestrador, pono de lateral direito, cúmplelle. Sí, sí, Pono de é central, comodín, cúmplelle. é comodín. Pono de Medio lateral centro. izquierdo, cúmple. Pono de medio centro, cúmplelle. É un xogador que lle está aportando... Tú pon el ejemplo contrario. Araujo tiene unas condiciones fabulosas, pero no rinde. Eu, En cambio, Eric, sin esas condiciones, eu- es más fiable. Pero os perfiles de Eri hai moito na Liga Española e no fútbol europeo, con esa estatura, con... Que pasa? Que Eri ten salida de balón. Claro, sin duda. Non ten algo que tú... No, é rápido tamén, Sí, non é o que tú estás dicindo, ao mellor non vai fuerte, non vai ben ao choque. Pero claro, pero no xogo do Barcelona cuadra de maravilla. Eso pode peñar mellor o Kai, que Aí. é central, e é o que mellor nos podo dar a opinión dun central. Eu entendo que estou dicindo Entendo que dice Julio, estou de acuerdo con él. Son moi distintos, Araujo e Eric García. Eric García ten mellor salida de balón que Araujo, e en cambio Araujo é máis rápido que Eric García. Que pasa? Araujo ten o tema mental. Vale, meterlle tanta caña no pasado coa eliminatoria do Inter de Milán, acordaos?
Sí. Que o tío no, meus abaixo totalmente. Fuera con el PSG. No, No, con el Inter. Fora... Fixo dúas seguidas igual. Sí, fixo sí. fixera co PSG, coa Liga Foi a expulsada aquí, semifinal, fixera foi a aquí. semifinal. Pero o Sí, problema é que la Dulce ven a raíz de eso, ou o mellor sí, era sí, a raíz de ven outras arrastrando cousas sí, sí, personais. É que foi Sí, desde o sí, partido de semifinales de Chapo que di que el foi con el, É que acabaron con él. Araújo- Pero acabaron con él porque aí non que levanta di- cabeza o rapaz. Aí que di Leo, Araújo, para defender a delanteros centros top, distes fuertes, corpulentos, que vai ao choque, que vai eso, sí. Ahora, despois xa ten as súas carencias en salida de balón. Claro. Eu acordome un reportaje que vi na televisión cando o Luis Enrique estudiara moi ben o Barcelona, cando dicía, se recibe Araújo, Claro. deixalo Claro. que na salida de balón. Por iso Fli confía máis en Eric García que en Araujo. Claro, porque o Claro, que... Sin embargo, mañana veremos quién defiende a Sorloth, si juega Sorloth, que está por Bueno, ver. bueno, pero se tes unha cousa, hai veces que Que Eric tes mañana outra. non está. Tú acordaste da época que estuvera o Barcelona, que tuvera Puyol e a Piqué? Sí, non? Puyol que era? Ferrote. O Cerrote. Mm. Quen sacaba o balón? Quen salía o balón? Piqué. Piqué tamén non era un central para ir ao choque Pero con tiña nadie. outras cousas. No, Pero era máis fuerte, pero, era máis hombre, alto, nada. Sí, non pero iba podes de cabeza. comparar... Eu Iba penso que a Barcelona atrás, porque por exemplo, cando xoga Gerard Martín tamén me parece que non é xogador, non é un central, non é central. Ya, eso porque dice o Peña sempre, a liña está moi adiantada, No, entonces a liña é do suicidio, é suicidio. Eu que sei, e son xente, rapaces moi novos que veñen de xogar de outra maneira tamén. Eu que sei, No, para min quedase a defensa en Champions, como ben dixo Leo, quedase Hai que Sí, nos sí. para falar mellor faise pequeno o Barcelona que nos por pode culpa falar deso. mellor que o míster. No, vos Na Caliña, No, bueno, eu Caliña, foi unha forma de eu pensar, creo, eh. eu falo, É tú non que- crees que é un error poñer a línea no centro do campo mesmo porque estás dando unha referencia aos equipos contrarios. Do meu punto de vista... Non sería mellor se poñer Eu a non lle línea boto a culpa á met- defensa. No, eu non que este botando a culpa á defensa. Tú cando pos a línea tan adiantada no medio a medio, dándolle unha referencia, claro, tú estás dando referencia ao centro Sí, do sí, campo. eu escoito. Digo eu, se cadra, non era mellor poñer a un metro máis atrás ou un metro e medio. No, Entendo porque eu, O dos. Ou para non darlle esa referencia. Pero esa línea faina mellor os que xogan por diante desa línea, que é os que non o están facendo ben, que é os que deixan golpear o balón, e claro, tú unha vez que tes a línea moi adiantada, se os que xogan por diante túa están mirando por rival como golpea o balón, matante. Tú tes que o rival que se sinta incómodo. Sí, Pero pero non deixalo salir fácil. Pero Pero vamos a ver, co Atlético de Madrid foi un escándalo. Que daban todos os pases, claro, pois hai espacios, porque dan o pase, non deixes dar o pase. Pois da miña opinión, vista o que vimos o partido. Eu vi aquel día. declaración na Sky inglesa e decían que eso era un asesinato, xogar coa línea como xogaba Flick, a línea defensiva. A diferencia... Pero vouche dicir algo. Bueno, os entrenadores analizan e teñen os partidos e contra quen van xogar. Home, eu creo que contra certos equipos pode xogar con esa línea moi agresiva e hai con outros que tes que te replegar porque o sea, que te rouben a espalda xogadores como do Atlético de Madrid ou o Lukman, coa velocidade que ten, pódete... Pero onde salió o pase? Home, ven do centro do campo. Claro. Sí, pero si tú eu creo que se tú lle das esa referencia, ainda a maiores, se tú te No, pero o Barcelona desde que veo este entrenador sempre xogou así, No, no, pasa sí, co medio sempre. campo a No, pero- traballaba máis. Eu creo que contra o Atlético, eu me daba a impresión que contra o Atlético de Madrid meteu no medio a medio, porque eu creo que cando empezou a ter problemas, os partidos que vin, creo que retrasou un pouco, non un metro e medio, 2 metros, sí. No, pero é o Non lle que daba di esa Julio. referencia. É o que di Julio, falta É o presión. estilo dele, é o estilo de Flick. No, sí, sí. Non vai Pero cambiar. vamos a ver, pero cando chegou xogaba igual como xa agora, que pasa? Igual. Traballaba en bloque mellor o equipo, Claro. traballaban todos en bloque, empezaba a defender os de arriba, os do medio, e defendían moi ben todos en conxunto. Ora non, ora é un desastre. Se che falla unha pieza, é que se che falla unha pieza a hora no tema táctico de defender, estar jodido. É que E faltan dois xogadores importantes que falamos, o Íñigo Martínez, que xa non está, e o Gavi, que se lesionou. Sí. O Gavi era un pitbull, O que o Gavi non O Gavi me cago en 10. Rillaba o campo. A ver a oportunidade que lle están dando a Marc Bernal, que a min gusta o rapaciño. E a ver que Pero tal. ese o de Jong, además, un mes. Pouco baixo, Sí, pero Fermín e Notono tamén. Olmo non está a súa altura. Bueno, porque Olmo tamén está xogando, Carbaixas que tuvo o Barcelona centro campo, está xogando nunha posición que Olmo para salir, construir o fútbol do Barcelona, Olmo non é Estás peso. dando razón, hai que traballar, claro, debe porque ser. o medio campo do Barcelona Media si non punta, traballa. Claro, media punta, Ainda que Carbaixas que tiña, cando faltou o Pedri, cando Sí. faltou De Jong, nuns partidos aí que estaba expulsado, que estaba sancionado, meteu a base o del Olmo non é... Sí, sí, sí. Non é para facer ese fútbol. Bueno, e que vos pareceu logo o partido, xa que estamos do Barcelona, que vos pareceu o partido do Villarreal? 4-1,
Hatri, Quirindo, falan xa do Balón de Ouro, e xa lle están... Yo no vi el partido. No viste el Reconozco que partido. estaba en Orense sufriendo con el Orenteiro. Vi un resumen amplio y lo de siempre. Partido primero contra tercero, mucha superioridad del líder. El Villarreal es un equipo bueno, pero a años luz del Barça y del Madrid. Bien Lamine, 3 goles, lleva 9 goles en 7 partidos, que es una cifra muy importante. Ya es el Pichichi del Barça en Liga, 13, non? 13. 13 novas asistencias, creo que son, 13 ou 8. Va a ritmo de 20-15, que es Mm. una barbaridad para un chico de 18 años. Y Bernal jugó toda la primera parte, que nos dio la segunda, que es interesante para que vaya creciendo el chaval. Y me parece que el Barça estuvo pensando en un partido de Copa. Bueno, pois... No jugou al 100%. Falamos un poquinho máis do Barcelona despois xa de... Ímonos a publicidade e xa regresamos agora.